Hai que retroceder aos albores do século XX para contar esta estrana historia. Unha historia que sorprendeu, preocupou e aterrou aos veciños deste concello de San Sadurniño. Esta plácida comunidade de xente traballadora pasaba os seus días con unha sinxela rutina. Todo acontecía cando tiña que acontecer e recollíanse os tomates cando os había que recoller. A xente rezaba cando tiña que rezar. Casaba quen tiña que casar. A xente morría cando tiña que morrer. Todo funcionaba nunha perfecta armonía. Pero en 1904 e nos seguintes meses, algo alterouse neste lugar. Polas noites, entre as sombras, unha estraña e encorvada figura comezou a ser vista polos veciños. Ninguén sabía a que se debía nin o que estaba a suceder. Ata que se decataron de algo sorprendente. Os gatos do pobo estaban a desaparecer. De todos os xeitos, sexamos sinceiros, naquel momento ninguén facía caso aos michos. Non só non eran apreciados, que os tiraban ao río nada máis nacer, metidos nun saco. Os ratos empezaba a ser un problema, algo tiña que facer. Quen iba a pensar que os gatos eran tan útiles? Parecíame ben que a señora roubara os gatos sempre cando os tratara mellor do que os trataban os propios propietarios. Quen era aquela señora que estaba a levarse os gatos? Sería meiga e utilizaríaos para os seus conxuros. Na prensa de época falábase de seu uso culinario. Pero levaríaos pa comer? Ningún rexemento enteiro podería comer todos os gatos que desaparecían cada noite. Sei que os vendería no mercado negro. Hai quen sospeitaba da marquesa. Algúns defendían que quen estaba detrás era a industria peletera, que puxera de moda as colas de gato. Como accesorio distinguido. Nos ambientes máis intelectuais falábase dunha sociedade elitista, unha sociedade secreta. Que saciaban os seus aberrantes apetitos en misteriosas reunións. A prensa bautizouna como a Sociedade Comegatos. En resumen, el comienzo del siglo XX eran malos tiempos para los gatos. Pero non podían permitir que lle roubasen os seus novos amigos, así que decidiron organizarse. Os veciños trataban de dar caza a aquela misteriosa vella. As noites eran longas e frías. Mentres facían obrigada vixilia. Os días xa non eran produtivos, todo o mundo andaba a descansar. Ninguén casaba cando tiña que casar. Ninguén morría cando tiña que morrer. Iso si, a xente rezaba a quen tiña que rezar. E por fin unha noite. Unha fría e escura noite. Unha fría e escura noite. Un veciño percibiu unha sospeitosa sombra avanzando entre as casas da aldea. Aquela encorvada figura avanzaba con paso firme cara ao monte. Portando un sospeitoso saco sobre as costas. O veciño interpúxose no seu camiño. E dun golpe certeiro deulle fin á sospeitosa. Tras uns minutos de golpes e laios, fíxose o silencio. E achegáronse todos os veciños a contemplar con horror á culpable daquel suceso. Ao fin o pesadelo rematara. Xa poderían durmir. Ou non? Hai quen di que aquela anciana non morreu. Hai quen di que tiña sete vidas. Bueno. Hai quen di que as noites de lúa chea se pode ver unha vella rodeada de gatos paseando polos montes de San Sadurniño.